Fundación Iberdrola. Poñemos enerxía nas cousas que importan. Saúdos, que tal? Como están? Sexan benvidos a un novo programa, a unha nova edición deste Somos Capaces. Un programa no que percorreremos parte da xeografía galega. Por exemplo, achegarémonos ata o concello de Ribeira. Alí visitaremos xunto a Paco Aboín un centro de formación que Cogami ten nesta localidade. Estamos tendo bastante éxito. O ano pasado realizamos outras 4 accións formativas deste estilo. Estamos a falar que o 80% do alumnado saca o carné de autobús. E de Ribeira a Mos, onde nos abriron as portas a este Somos Capaces dende o Centro de Recursos para as Persoas con Discapacidade desta localidade de Mos. O que se foi facendo é ir organizando primeiro unha serie de cursiños e logo uns talleres, e desta maneira fomos completando o que é unha serie de espacios que hoxe en día dan resposta a unhas necesidades manifestas das propias persoas con discapacidade para poder solventar, digamos, as dificultades que atopan no seu proceso de participación na sociedade. En este Somos Capaces tamén teremos ocasión de coñecer a historia de Ángel Olguera. El é o presidente da Federación Cogami Pontevedra e da súa man coñeceremos máis e mellor o seu traballo. Un traballo centrado en buscar e en facer entre todos un mundo mellor. El papel de las familias es importante. Lo que hay que destacar, yo destaco en mi caso particular, es que mis padres fueron pioneros en la integración de una persona con mi grave discapacidad. Hace cosa de 40 años no había ni adaptaciones curriculares, ni tampoco los apoyos necesarios, y tampoco existía legislación al respecto, ¿no? Isto só foi un pequeniño resumo, un pequeniño avance do que hoxe lles agarda neste Somos Capaces. Póñanse cómodos, desfrúteno, porque de seguido xa imos a ampliar esta información e estas reportaxes que hoxe protagonizan o Somos Capaces. Sexan benvidos. Comezamos, como lles dicía, este Somos Capaces achegándonos ata o concello de Ribeira, porque Cogami organiza por toda Galicia varios cursos de formación para as persoas con discapacidade e un destes cursos estáse desenvolvendo no concello de Ribeira. Ata ali se achegou a nosa compañeira Sara García para achegarnos tamén toda a actualidade destes cursos de formación que organizan dende Cogami. Cogami extende os seus servizos de formación por toda Galicia e tamén o rural. En Ribeira está agora a ofrecer un curso de conductor de autobús para os seus usuarios nunha das autoescolas da localidade. Un curso de 140 horas con sesións teóricas e prácticas que permitirá aos alumnos obter o permiso de conducción e así mellorar as súas posibilidades de atobar un traballo. Son 140 horas de curso, 130 teóricas e 10 prácticas, e agora, como bichedes, estamos ca parte teórica, a parte prácticas fora do horario lectivo teórico, tamén se poden facer os sábados, parte teórica de luns a venres, estamos tendo bastante éxito. O ano pasado realizamos outras 4 accións formativas deste estilo. Estamos a falar que o 80% do alumnado saca o carné de autobús. Pero este non é o único curso formativo que ofrecen dende Cogami, onde ademais se encargan da financiación das accións e da intermediación e seguimento dos alumnos. Temos diferentes especialidades, como comentaba, dende conductor de autobús para sacar o carné de conductor de autobús e CAP, sardinería, xestión de estoque e almacenaxe, temas de informática básica, auxiliar de transporte para persoas con discapacidade, e así, diferentes especialidades e sobre todo en zona rural. Son cursos financiados pola Consellería de Traballo e Fondo Social Europeo, digamos que o primeiro é a financiación. Despois planificamos, un pouco como comentei anteriormente, que necesidades e que oportunidades formativas podemos aplicar para lograr a inserción
laboral. Unha vez que pechamos pois, os cursos, as datas de inicio, data de fin, todo o que o programa, planificación, o que facemos é un seguimento do curso por medio dos orientadores de zonas rurais de referencia, pois realizan titorías individualizadas, seguimentos continuos do curso, levamos o control de asistencia cunha normativa, un requisito exixente. Os alumnos deste curso confirmaron que esta é unha oportunidade única para mellorar a súa formación e para favorecer o seu acceso ao mercado laboral. Pois, bueno, outra posibilidade de sair adiante, pois, un outro oficio máis. Isto considero un oficio máis para sair adiante, buscar un posto de traballo, non? E que che parece que a través de Kogami poidas facelo sen ter que asumir ese custo que supón? Pois é moi importante, porque nas condicións que estamos agora, pola pensión que che queda e todo eso, pois a axuda que che dá Kogami para poder quitar un título que che van quitas un coste, do cal si teño que pagalo eu, pois sería casi imposible. Por que decidiches acudir a Kogami e solicitar a formación en este curso de carné de conducir? Pois porque lle vexo bastantes salidas e tal e como está o tema do empleo, pois hai que buscar salidas donde sexa e como sexa. Que che parece a axuda que vos dá Kogami en este sentido para facer os cursos? Moi boa, excelente. E como está sendo o curso para ti? Está sendo complicado? Está sendo fácil? Como ves? Terás o carné en pouco tempo xa? Sí, eu penso que sí. A ver, é un pouco espeso que é o certificado de aptitude despois, non? Pero o carné en sí, moi ben, moi fácil e póñenolo moi fácil aquí na aula. Pois é unha oportunidade única poder quitar o carné de autobús, que sempre tuve ganas, e aparte unha posibilidade máis para ofertar un traballo. Que vos parece que Kogami vos axude e na financiación, no asesoramento, non teñades que facer fronte a esos costes do carné, por exemplo? É un punto a favor moi importante. Lóxicamente non son os mellores tempos para ninguén e que Kogami che poda axudar, pois fenomenal. Os usuarios de Kogami interesados neste tipo de accións formativas só teñen que poñerse en contacto coa entidade. Tense que poñer en contacto con cada unha das oficinas de Kogami que están repartidas por Galicia. Poden ver a dirección, o enderezo na página web kogami.es. Ali, pois, cando falen ca súa orientador de referencia, pois, comenta un pouco pois, as demandas formativas, as necesidades formativas que poida ter, e a partir de aí, pois, se non hai cursos programados xa pois, para o ano que ven, pero vemos que hai unha grande demanda pois, para algunha especialidade en concreto, pois podemos programar e facer un curso de calquera especialidade. No ano 2014, Kogami realizou 50 cursos formativos en Galicia con máis de 600 alumnos. Deles, un 40% a día de hoxe teñen un emprego, de aí a importancia da formación para lograr a inserción laboral. Neste Somos Capaces estamos viaxeiros e de Ribeira ímonos ao sur, máis concretamente a Mos. Ali imos a coñecer un centro de recursos para as persoas con discapacidade que Kogami ten nesta localidade, en Mos. Así que de seguido coñecemos máis e mellor, como lles digo, este centro de recursos para as persoas con discapacidade de Mos. O Centro de Recursos para as Persoas con Discapacidade de Mos leva anos traballando. Ali mozos e mozas invirten o seu tempo aprendendo e relacionándose cos demais, á vez que participan en cursos e obradoiros variados. Este é un centro de recursos, é dicir, como outros que hai ao largo da xeografía de Galicia e de Kogami, que o que pretende é aglutinar unha serie de recursos e de servicios para as persoas con discapacidade. Un pouco se organizan en función das necesidades que se detectan en cada zona e este en concreto naceu con a cesión de espacios dentro do Hospital Psiquiátrico do Rebullón. É un centro, é unha zona en Vigo onde non tiñamos os espacios adecuados para poder prestar servicios ás demandas que nos solicitaban as persoas con discapacidade que acuden aos nosos servicios de Vigo. E entón o que se foi facendo é ir organizando primeiro unha serie de cursiños e logo uns talleres, e desta maneira fomos completando o que é unha serie de espacios que hoxendía dan resposta a unhas necesidades manifestas das propias persoas con discapacidade para poder solventar, digamos, as dificultades que atopan no seu proceso de participación na sociedade.
Aquí o que temos pois, é unha serie de aulas homologadas pois, para dar formación laboral, é dicir, persoas que acuden a nós con os déficits ou con as necesidades de formarse para poder dar o salto pois, ao emprego e a través do emprego pois, conseguir unha vida integrada para, pois, como calquera outra persona, é dicir, donos dos seus recursos, donos das súas iniciativas, donos da súa vida, non? Que é o que se pretende. No centro, os alumnos participan en diferentes actividades como talleres de coiro, manualidades ou aulas de informática e audiovisual. Despois hai outra serie de talleres que son máis de paso prelaboral, os talleres prelaborais, onde é un pouquiño o proceso máis largo. Pois hai persoas que a mellor necesitan traballar a mellor outros temas de habilidades un pouquiño máis complexas, é dicir, habilidades sociales, habilidades de cumplir horarios, de mellorar a mellor destrezas manuais, destrezas intelectuais. Son procesos un poquinho máis laboriosos. Entón, aí o que traballamos é con cada persona, facemos un itinerario, vemos que cousas son as que a persona necesita e tamén que cousas son as que a persona solicita, porque non traballamos de espaldas a persona. O que pretendemos é traballar ca persona, que é o que a persona necesita, pero tamén que é o que a persona quere. Entón, nese plano, desenvolvemos un itinerario e cos recursos que temos no centro pois intentamos conseguir eses obxectivos que lle proporcionen ese paso tamén a unha vida máis integrada e máis participativa na sociedade. Nese proceso tamén se foi incorporando xente nos recursos que tiñamos que teñen un perfil a mellor máis de centro de día, personas que o que buscan é un espacio para participar e tamén un poquinho tamén que haya unha serie de recursos que lle axuden a participar máis na sociedade, porque entenden que por eles mesmos non o consigo, a mellor tamén necesitan unha serie de apoios que é difícil de atopar no entorno. A comezos do vindeiro ano porase en marcha unha nova instalación deste centro de recursos, un edificio que ampliará en 1.500 metros cadrados as instalacións deste centro e que agora se atopa en fase de construcción. Os espacios que temos aquí no centro non son espacios homologados como centro de día, nin como centro ocupacional, son espacios homologados para formación e entón o que estamos traballando agora tamén dende o centro e con a cesión de espacios que temos aquí dentro da mesma Consellería de Servicios Sociais, o Sergas, dentro do propio recinto do Hospital Psiquiátrico, estamos facendo unha obra de rehabilitación dun edificio antigo que había aquí para dotar o centro de espacios homologados que nos permitan tamén un poquinho traballar dentro do sistema de homologacións con espacios de centro de día, espacios tamén ocupacionais e espacios de formación. O Centro de Recursos conta tamén co que eles chaman o Pisito, unha aula onde os mozos e mozas aprenden a desenvolverse nas tarefas da vida cotiá. Un piso onde, por certo, tamén cociñan os produtos que saen de aquí, desta horta onde cultivan diferentes legumes pro consumo propio. A maiores, unha das actividades que se fai tamén no centro ten que ver neste proceso de empoderamento, de autonomía das propias persoas e adquirir todas aquelas habilidades para a vida diaria que moitas veces ven porque as discapacidades son sobrevidas e se poñen un cambio na súa vida diaria e viven en entornos que non están adaptados, entón necesitan adaptar non só o entorno, necesitan adaptar o entorno, pero tamén adaptar as súas maneiras, as súas propias competencias para poder desenvolverse o mellor posible. Entón, un dos talleres que temos é un taller de habilidades para a vida diaria, nos chamamos o Pisito, porque, sabes, estábamos traballando nunha vivenda que neste momento está en obras, nunha vivenda, e o que se fai son todas as actividades relacionadas coa vida diaria, desde facer a compra, xestionar os seus propios cartos, cociñar,
limpeza, hixiene. Ademais, os usuarios deste centro de recursos de Mos levan tempo traballando sobre a temática de conseguir unha sociedade máis inclusiva. Isto é o que opinan ao respecto os usuarios deste centro de recursos de Mos. A mí o que me gustaría que acontecera no mundo, cos discapacitados, que somos as persoas que estamos nun centro ou que sexa, que non veran ningún tipo de discriminación social, nin que ainda hai, pero eso é que me gustaría a mí moito para un mundo mellor. En Kogami en todos os lados, porque a ser discapacitados como se estuveran debaixo do pé ou... me entendes? É o que eu quero, nada máis que iso. É que nos acepten tal cal somos. Eu opino que todos deberíamos ser iguales, porque non há diferencia ni que non traten todo por igual, que non traten todo por igual, que sin diferencia ni que todos somos humanos. Lo malo que por mala suerte, por mala suerte se nace así y hay que vivir así, no te queda de otra. Y por mucho que la gente no tiene que comprender que hoy en día hasta en un coche para llegar a andar en una silla de ruedas solo hace falta media hora, 5 minutos en el coche. Un accidente y toda la vida ahí. Que haya menos exclusión y que para todo el mundo tengan los mismos derechos y que se tome la discapacidad como una cualidad. Igual que hay futbolistas que tienen la cualidad de ser buenos, pues nosotros nacimos con la cualidad de ser discapacitado y así no hay que verlo en negativo. Porque hay gente que lo ve, pero todo el mundo tiene su cualidad y cada uno es como es. Que aquí aprendemos a vivir y ayudarnos unos a nosotros, trabajamos en grupo y aprender algunas cosas nuevas que nos enseñan. Uns desexos aos que nós tamén nos sumamos dende este Somos Capaces. O mundo está cheo de heróis, persoas que traballan día a día para facerlle máis doada a vida aos demais. A algúns non temos o prazer de coñecelos, pero a outros sí. Por exemplo, é o caso de Ángel Olguera. El é o presidente da Federación de Kogami en Pontevedra e con el falamos para coñecer máis e mellor a súa historia. Así que, de seguido, presten atención á seguinte reportaxe para coñecer un pouquiño máis a historia, a vida e o traballo do noso protagonista, de Ángel Olguera. Ángel Olguera é o presidente provincial de Kogami Pontevedra. Entrevistámolo no despacho, aínda que este non é o seu lugar de traballo habitual, pois as reunións e as viaxes fora copan a maior parte da súa axenda laboral. De mis funciones son las del presidente provincial de la entidad, estoy vinculado, digamos, desde el movimiento asociativo. Mi función, digamos, es ser el puente entre las administraciones y las demandas de las personas con discapacidad. Un traballo fundamental o de Ángel e o do seu equipo para conseguir maiores avances no mundo das oportunidades para as persoas con discapacidade. Pedimos sobre todo recursos para que nos apoyen a la hora de llevar a cabo nuestros servicios y actividades y hacernos un poco portavoz de las necesidades de los miembros del colectivo, porque las demandas del colectivo son las mismas las que tiene Pepito que las que tiene Juanito, es decir, demandas de ocio, demandas de empleo, demandas de formación, es decir, mi función, digamos, es trasladar esas cuestiones a las administraciones públicas y a las entidades
privadas para que nos apoyen a continuar desarrollando las actividades y desarrollando los servicios que tenemos, digamos, perfilados para lograr la plena integración de las personas con discapacidad, que es la misión primordial de Kogami. Ángel trata a miúdo con representantes dos poderes políticos para facerlles chegar as necesidades do seu colectivo. Necesidades que pasan por un maior apoio económico e polo cumprimento estricto das leis vixentes, que moitas veces non se aplican na súa totalidade. Kogami no existiría si la administración cumpliese rigurosamente sus funciones para con las personas con discapacidad y desarrollara todos los derechos que tenemos las personas con discapacidad y que están recogidos en la Constitución y en la Convención de las Naciones Unidas del año 2006, que fue ratificado por la legislación española. Que no haya discriminación en ningún ámbito, en materias de, por ejemplo, ya te decía, en materias de formación, en materia de empleo, en materia de ocio disponible, en materia, lo que sé, de transporte. También es importante que tengamos todos los derechos como cualquier otra persona, como cualquier otro miembro de la sociedad. A veces se ponen, digamos, trabas por parte de la sociedad porque la sociedad es quizás menos sensible, ¿no? Pero es una cuestión de convencer e ir concienciando a la sociedad de que, por ahí van las historias, de que precisamente somos personas iguales que los demás, con los mismos derechos y las mismas necesidades. Ángel ten estudos universitarios, cursou unha carreira e varios másters, polo que incide moi especialmente na necesidade do apoio das familias para que as persoas con algún tipo de discapacidade poidan estudar e existan para iso adaptacións curriculares. El papel de las familias es importante. Lo que hay que destacar, yo destaco en mi caso particular, es que mis padres fueron pioneros en la integración de una persona con mi grave discapacidad. Hace cosa de 40 años no había ni adaptaciones curriculares ni tampoco los apoyos necesarios y tampoco existía legislación al respecto, ¿no? Y es un poco el mérito que hay que reconocer a mis padres y es un ejemplo a seguir de cara a muchas familias, ¿no? Que apoyen a los chicos con discapacidad y que permitan que tengan estudios, porque eso al final repercute en los objetivos que tengan en la vida. Y cuanto más formación tengas, más el abanico de posibilidades se te abrirá en materia de empleo o en materia de la propia integración de las personas, de la persona con discapacidad. Ángel Olguera é un exemplo diario de constancia e de superación que asegura querer seguir loitando dende Kogami para mellorar o día a día das persoas con discapacidade. Ata que chegou esta nova edición de Somos Capaces. Agardo que todos vostedes desfrutasen deste programa tanto como a nós cando gravamos as distintas reportaxes. Temos que poñer aquí punto e final, pero isto non é un adeus, é un ata pronto, porque axiña voltaremos cunha nova edición deste Somos Capaces. Ata entón, grazas pola súa atención e sexan moi, pero que moi felices. Abur. Into
Fundación Iberdrola. Poñemos enerxía nas cousas que importan.